demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling the bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling their bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling their bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling their bluff. Step 1, wake up early, gon' rise the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. Afloat, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gon' rise in the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing.
Vale. Bos días a todos e a todas. Estou a ver nun sitio un poquinho diferente. Diredes, por que non estás facendo a previa no pabillón? Pois porque nos estamos cambiando sempre hai que ir cambiando para mantervos a vos todos e todas super atentos. E a verdade é que non podo estar en mellor sitio. Mirade, porque claro, isto de ter esta praza ao lado do pabillón é maravilloso. Si hasta mirei por ali, ao lonxe nun ratiño, miradedes aos equipos do primeiro equipo do Valenox Novas. E bueno, pouquiño máis podemos dicir hoxe, bueno, o día de onte foi, bueno, espectacular. Si que é verdade que tivemos tamén un partido de senior no medio da xornada tamén bastante, bueno, impresionante tamén. E para rematar, claro, é que é unha Final Four. Hai que rematar sempre con emoción. E non o puderon facer mellor os rapaces do Balonmán Línea 21 Restaurante Cho e Balonmán Culleredo Ares y Fuertes, o sea, colofón para rematar o sábado de Final Four. E bueno, o que vos dicía, temos o equipo de Primeira Nacional por ali que están, bueno, deberon de chegar fai nada, entón están por ali desayunando. Temos un montón de rapaces que xa baixaron de cara ao pabillón do Novas, como vedes por aí, do Valenox Novas, porque tamén houve un partido de Alevins antes. E bueno, ahora que temos que facer? Pois nada, esperar, porque nuns minutiños imos xa para... Bueno, mira, bo día! Madre mía, de verdade. Xa aproveitamos para saludar a todo o mundo, bueno, rapaces que de Culleredo, do Balonmán Culleredo Ares y Fuertes, que estarán na final, así que nada, eu vou tirando rapidinho por ali porque, vamos, nuns minutos vémonos na previa cos adestradores, así que nada, estade moi atentos. Alguna coña te suelto fijo. Ten cuidado, Vale. Bueno, bo día a todos e a todas. De novo estamos aquí nesta Final Four infantil no terceiro e cuarto posto feminino. Acompáñame Toño Fernández do Línea 21 Mi Barrio e Miguel Monteagudo, do Cisne Oma Arquitectura. Como equipo local, Toño, comezamos contigo. Non che vou preguntar por que estás en muletas, porque creo que todos preferimos non sabelo, pero contanos como están as rapazas, porque ademais o teu tempo morto, o último tempo morto de onte, foi tamén para agradecerlle. Hubo unha cousa que nos gustou bastante, que foi de abrides un camiño neste club para que siga vendo esta parte feminina, infantil feminino. Como están esas rapazas? Hoxe ben, onte, claro, para ser un premio estar aquí, pero claro, unha vez que estás, xa queres ganar, é normal, elas queren ganar, son moi competitivas, que é polo que chegaron aquí, pero, bueno, despois falando, pois hai que felicitar ao Porriño. O Porriño é un equipazo, e contra o Porriño que xogaron non é o que acabou a temporada, por eso tuveron que xogar esta Final Four. Entonces, claro, non son conscientes ainda ahora na charla, antes de empezar, sí que medio foron un pouco conscientes, que ides a quedar entre octavas de Galicia, sabes, que eso para vos é un logro moi grande. Bueno, máis ou menos van asumindo, e lle ven ben estas derrotas, lle ven ben estas experiencias, todo o que organizades, que vexan todo o ben que facedes. E bueno, poquinho a pouco, hai que asumilo, e como no deporte é así, enfrente hai unha que acerta e outra que falla, e así, que lle vas facer? Onte, na segunda parte, non quixo entrar, Rachel fallou, que é o normal que falle, pero o que non é normal é o que fai partido tras partido, entendes? Ese é o que non é normal, o que falle sí que é normal.
entonces se xuntou un pouco todo e se viñeron abaixo, entonces, bueno, hai que... Despois xa estaba ben no hotel, xa cando estás aí no ambiente xa están de maravilla. É normal, ao final, unha Final Four é o que ten, a emoción e todo, e, bueno, esa actitud tamén é a que buscamos aquí, así. Miguel, no teu caso, partido contra Cangas, un equipo moi forte tamén, pero vos equipo dando a cara tamén aí, impresionante, verdade, a actitude tamén. Claro, non lle podo reprochar nada a rapazas porque o que comentamos, no? Igual que Línea 21, o noso é un proxecto moi novo, levamos só 3 anos coa parte femenina, 2 deles fomos quen de chegar aquí a Final Four, pero somos un equipo con moi pouquiñas rapazas. Onte xogamos plagadas de alevíns, pero, mira, chegar aquí xa é unha festa, quere dicir que estamos facendo ben as cousas, para nós, mira, é un orgullo xogar hoxe contra o Línea 21, que, sendo un proxecto novo, ten cousiñas que enseñar moi boas, ten rapazas aí dentro moi boas, non? Vai ser un duro rival, onte vimos que plantaronlle cara a todo un equipazo, para mí un dos mellores, sin dúbida, este ano da categoría, e que creo que hoxe pode ser o favorito na final, non? Entón, bueno, hoxe xa os nervios están fora, as rapazas, bueno, hoxe o que toca é que todas participen, que todas disfruten desta festa, e sobre todo agradecerlle a vos, a Federación, o que facedes, as familias polo apoio que temos, e pouco máis, non? Que gaño mellor. Pois o que di Miguel, que gaño mellor, así que moitísima sorte aos dous, deixámolos marchar aí, Toño a 2 por hora, pero tamén marcha. Nada, comezamos agora, deixamos tamén esa porra que nos deixou aí tirada Miguel, co seu favorito para a final. Así que nada, comezamos agora mesmo en directo. Moi bons días. Moi bons días. E benvidos de novo ao pabillón Javi Díaz no Rosal para continuar ca Final Four de categoría infantil. Vamos a dar comenzo a esta xornada de domingo co primeiro encontro cor terceiro e cuarto posto da categoría infantil feminina. Así que imos a darlle a benvida aos equipos participantes en primeiro lugar. Recibamos calurosamente o conxunto que xoga como visitante, o Cisne Oma Arquitectura. Momento agora para darlle a benvida o conxunto que disputará este encontro como local, o Balonmán Línea 21 Mi Barrio.
E agora tamén recibimos o colectivo arbitral encargado de dirixir o encontro. Ya con todas as protagonistas na pista, é o momento de coñecelas de xeito individual. E imos a comezar cas integrantes do conxunto Cisneoma Arquitectura. Comenzamos. Dorsal número 18, a súa capitana, Irene Gai. Número 2, Inés Casal. 4, Vega Hernández. 5, Sabela Carrera. 9, Carmen Picallo. 14, Paula Romero. 15, Catalina Mata. 16, Antía Lafuente. 17, Laura Fariña. 22, Sofi Rodríguez. 32, Sofía Buceta. Adestrador, Miguel Monteagudo. Imos agora a coñecer as integrantes do balonmán línea 21 Mi Barrio. Comenzamos, dorsal 87, a súa capitana, Rachel Ortiz. Número 2, Adara Cordeiro. 3, Sara Martínez. 4, Ainara Castiñeira. 5, Carlota Deza. 6, Valeria Río. 7, Natalia Primo. 9, Lía Martínez. 11, Angie León. 12, Marta Lago. 13, Mariña San Martín. 14, Alba Mariño. 18, Carolina Suárez. 19, Noa San Martín. 22, Noa Ruiz. E 29, Candela Deza. Adestrador, Toño Fernández. Axudante, Mónica Carreiro. Oficial, Rebeca Ballesteros. E oficial, Manuel Martínez. Dirixirán o encontro as colexiadas Iria Rivera e Ainhoa Rodríguez, auxiliadas na mesa por Laura Vázquez e Mara Lago. Exercerá as labores de delegado federativo Alberto Rodríguez. Xa sen máis, damos comenzo ao protocolo da Federación Galega de Balonmán e só nos queda desexarlle a mellor das sortes a ambos equipos para este terceiro e cuarto posto da categoría infantil femenina. Pediros lo mismo de siempre, respeto, deportividad tanto entre vosotros como con nosotros y nada, solo deciros que vamos a tratar de divertirnos, de pasarlo bien y de darle un final bonito a esta gran temporada que habéis hecho, ¿vale? Muchísima suerte. Bos días, que tal? Benvidos de novo outro día máis. Imos a comenzar con este terceiro e cuarto posto, este primeiro partido dos terceiro e cuarto posto aquí no Rosal, outro día fermoso que nos recibe esta fermosa vila o Carón do Miño. Outra vez comigo, creo que todavía coa gorxa, creo que casi recuperada de todo. Charlie, que tal? Bos días. Hola Alberto, moi boas, que tal?
Pois aquí xa preparados, como decía, un fermoso día outra vez aquí na vosa vila do Rosal, que nos recibe para disfrutar do balonmán e, como ben dicía tamén agora unha das colexiadas, para tratar de divertirse, pechar unha tempada fantástica dentro desta categoría infantil con esta Final Four, con este terceiro e cuarto posto, primeiro na categoría femenina. Se mira desde as alineacións sobreimpresionadas na pantalla, que veremos despois tamén coa categoría infantil antes do prato forte, que todos están agardando tamén a tarde esas dúas finais en busca deses pasaportes cara ao sector nacional, onde este ano recordamos, 4 equipos na categoría infantil femenina, 3 equipos na categoría infantil masculina. Bueno, sacando músculo o balonmán galego. Sí, ademais, vimos dunhas tempadas moi boas, sobre todo no número de licencias, ¿no? que o que outorga ao final esas plazas. É un dato para estar orgulloso do traballo de base, porque isto non é algo que competa exclusivamente, digamos, o ente federativo, senón que notase que os clubs están traballando moi ben a nivel de base, que están facendo as cousas dun xeito prudente, non? Tamén que ao final é o traballo que se quere buscar, sobre todo para que os máis pequenos, mentras aparecemos nós en pantalla, vos aproveitamos para saludarvos. Hoxe sin camisetas. Sí. Hoxe sin camisetas de clubes. Eu truxen a retro hoxe, cuidado. Sí. eu hoxe non truxen xa ninguna máis, pero non hai problema. Outro día sí que tiñamos que facer algo dese estilo, de intentar que nos lancen algunha proposta. Vamos a ver, se va a lanzar eu. Mira, vindeira fin de semana que a Final Four cadete, oye, podemos pedir aos clubes que nos deixen algunha camisola que podamos mostrar tamén, non? Iso tamén está ben. Que para a semana que ven que nos vamos a Chapela. Efectivamente. A esa tamén histórico pabellón de Beto Balonmán, Mientras miramos que arranca aquí este terceiro e cuarto posto entre Cisne Onma Arquitectura como visitante no día de hoxe, Balonmán Línea 21, mi barrio. Bueno, tamén vamos a ver, somos coñecedores de que as xogadoras miran os partidos e escoitan as nosas apreciacións, Algúnha xa me dixo, estuve escoitando o partido, Así que vamos a ver se nos fixeron caso. Bueno, veremos, por exemplo, Inés Casale quen de largar eses latigazos que ten, ou de Irene tamén, non? Que onte lle demandábamos bastante ese lanzamento exterior. Veremos, aí está Irene co balón, encarando a defensa moi arriba do línea 21. Aí vai Sofía levantándose, que pasada, vaya lanzamento traveseiro de Sofía. El balón que xa ten Rachel, subindo con Adara, buscándose aí a Sofía, buscando ese lanzamento. Que ben luce detrás desa portería na que ahora mismo ataca o línea 21 e defende o Cisne. Ese lona de Final Four, como se nota que estamos, como decías ao principio da retransmisión, para determinar quen acompaña os campeón, subcampeón, e no caso das infantiles, terceiras clasificadas a ese sector nacional. Vai Rachel encarando. Que ven aí a dar atopando o lanzamento e o primeiro gol do encontro. Que converte a Dara Cordeiro. Atacando xa o equipo do Cisne Onma Arquitectura. Talina sacando o balón cara ao lado esquerdo, aí vai Inés tratando de erguerse. Sofía novamente. Que ben. Buscando aí ese 1 contra 1 de Inés Casal. Ven a defensa de novo. Sofía León. Inés amagando, conectando con Irene. Se agarró un final de Adara que lle dificultou cazar o balón. E vai ir o balón o curruncho. Despois dese último contacto. Iniciando novo ataque. Talina con Inés. Irene Gai. Recuperando a súa posición. Sofía. Inés nuevamente en ese 1 contra 1. Balón a esquina. Carmen que no se atreve no lanzamento, va Inés amagando de novo con lanzamento, apoyándose en Catalina, ven a defensa aí do línea 21, facéndose forte, facendo bloque, aí a recibir Sofía, levántase, vaise por enriba do arco, a tratar de superar esos brazos elevados de Rachel, ven nuevamente a Dara dentro centro, sacando a Sofía León, esa sucesión de cruces que ven ao mago de cruce, o lanzamento e o gol de Sofía León. Boa acción agora colectiva do línea 21, obtendo o seu segundo gol, tratando de inaugurar o electrónico aí o Cisne. Ben Inés buscando esa acción, quería conectar con Sofía, que se estaba desdoblando, pero non foi quen de conseguir conectar. A poñer o balón un momento novamente Catalina.
Inés moi preto da defensa, levántase Irene, a parada de Ainara Castiñeira. A parada ese lanzamento exterior de Irene. E oportunidade do Línea 21 para poñer o 3-0 no electrónico. E temos que comentar, Línea 21, que onte arañou un empate, non, en categoría autonómica, e temos que lamentar que o adestrador destas rapazas este... Bueno, ahora non luce as muletas, pero, bueno, creo que ten unha lesión de gravidade, O pobre Toño na súa retirada. Sí, sí. Bueno, era a segunda ou a terceira retirada. Sí, todos tuvemos alguna desas, Inés, con Irene conectando, buscando por fuera ese lanzamento, esa xogada por fuera que tanto rédito lle deu onte a Irene Gai, conseguindo o seu primeiro gol e o primeiro para o seu equipo. E variando o lanzamento tamén, como nos ten acostumbrados esta xogadora. Vamos a ver este novo ataque do Línea 21. Rachel ordeando a súa compañeira, no pivote, a Lía, escapa o balón aí a Rachel, vai a pelear Carmen, queda Rachel co balón, a continuar ese ataque buscando por fuera Rachel con esa finta característica que ten fortísima, e o gol de Rachel. Ese lanzamento arriba tamén que onte aportou moito durante moitos minutos de encontro, recordamos que aí tuvo un momento de cansancio tamén, non acabou por determinar certas accións, mentre miramos a Carmen Picallo materializando. O gol de Carmen aí. Bueno, de momento están apuntando ben os deberes que puxemos onte, máis ou menos. Bueno, pois está ben tamén que nos escoiten, que nos... Tamén, que si, oye... Hai algo que non gusta, poden dicilo con total Por suposto, tranquilidade. Estamos abertos a recibir críticas ou apuntamentos de mellora. Vai Rachel, que ven ese pase cara a esquina. ¡Golazo! Onde situou o balón aí Natalia? Facendo un pouco que lle demandaba onte Toño, non? Se tes 5 contigo, sempre vai haber unha compañeira sola. Pois aí o temos. Ese pase a maiores de Rachel cara a súa compañeira para pôr o 4-2 no electrónico. Ben Inés, que ven ese xogo de túa miña. Desplazamento nesas permutas. Inés nuevamente conectando ahí con Catalina, bien defendida por Sofía León. Non puido xirar aí a pivote do Cisneoma Arquitectura. Sofía queriendo conectar ahora con Catalina, bien defendida ahora por Lía. Irene recibiendo, apoyándose en Catalina, xirando ahí Catalina nuevamente queriendo forzar esa entrada. Pero ven a ciudad de Rachel. Recupera ahí Catalina. Parece que le hubo un golpe. Sí, sí. Quiere seguir, Ahí doe, pero aquí hay que seguir. Bravo por Catalina. Sí, señor, loitando, guerreira. Iso quere dicir que tamén ten ganas, non? Miramos a Rachel aí como rouba ese balón. Rachel na contra, golazo de Rachel. Moi ben, ademais moi segura nese roubo tamén. Intelixente, non? Deixando que Catalina gastara o bote, meténdose no cruce. E agora superando a Antía, porteira do Cisne. E hoxe, miradelo no fondo da pantalla, pero outra vez, a afección do Línea 21. Ui, vaya lanzamento de Irene, como buscaba esa escuadra no corto. E atopou primeiro Pau, porque iba directísimo para dentro, Sí. Vaya lanzamento. O que dicía, afección do Línea 21, que xa onte apenas tivo momentos de sentarse, nada máis que no descanso, porque o resto igual que hoxe, de pé, cantando, bailando. Así unha gozada, así a xente que ven a disfrutar tamén do balonmán. Envidiable onte, bueno, comentábamos no principio, non? Que non estabas comentando o derradeiro partido da xornada do sábado. A verdade que foi un espectáculo. Ademais, nós temos, hoxe neste pabellón temos unha posición privilexiada. Normalmente sempre estamos integrados na bancada e comentamos. Aquí no Rosal estamos comentando e podemos mirar todo o que pasa diante nosa. Foi un auténtico festival entre as dúas aficións, ademais quedou moita xente do Novas para mirar ese partido, os equipos femeninos bueno, neste caso do Línea 21 e despois o Novas tamén que se quedou, a estampa era preciosa nese final de infarto de onte. Sí, precioso partido que se vive onte nesa segunda semifinal masculina, que son dos que dicía, bueno, se dura 5 minutos máis, siguen dando un espectáculo un e outro, porque vamos, o de onte entre Luis Enrique, Jorge na portería do Culleredo,
o, bueno, Aitor Fariña, Aitor, por supuesto, sacando francotirador. Daniel Bra, Foi moi ben. un partidazo precioso de ver, de disfrutar, de seguro que de narrar tamén. Estuvo moi bonito. Mientras miramos aí a exclusión nesa internada. Para a xogadora para a dorsal número 11, non? Creo que foi. Sí, para Sofía León. Estamos tendo Aí aquí... Sofía, levántase outra vez que se vai o balón por enriba no segundo intento tamén de Sofía despois dese golpe franco. Pero ben intentado. Onte tamén demandábamos que tiña que atreverse a facer ese tipo de lanzamentos. Moi ben. Ahora estamos tendo un pequeno problema co marcador, pero podemos narrarlo nós. Ahora mismo vai gañando 6-2 o Balonmán línea 21. Estamos no minuto 8,5. Esta primeira metade no partido que abre a xornada de domingo, este terceiro e cuarto posto da categoría infantil femenina. Rachel penetrando a parada de Antía La Fuente, pero van a irse de novo 7 metros. E aí tenéis o marcador xa solucionados esos problemas. Onte falábamos, mentre miramos a Rachel facendo ese amago para lanzar, transformando. Un moi bo recurso que ten Rachel é esa capacidade, non, de cambiarse o balón de man. De feito, o primeiro gol que mete a súa compañeira no extremo, que mete Natalia, ben precedido dese pase que a esquerda. Atacando de novo Cisne en superioridade. Carmen con Inés. Sofía, levántase de novo. Moi Outra vez está... Pouquinho a pouco vai baixando. Ten xa casi localizada a portería. Ten mellor medido seguramente o multiusos da Xunqueira ou o pabillón municipal de Pontevedra ou Príncipe Felipe. O mellor salir do campo que temos cada un mellor calibrado, pois é complicado. Pero está facendo moi ben e bravo por Sofía por intentarse, sobre todo por atreverse a facer este tipo de lanzamentos. Vai a poñer de novo o balón en movimento aí o línea 21, vai Rachel cara fora, balón cara a esquina, vais a atrever no lanzamento, boa parada de Antía La Fuente, segunda parada, terceira parada de Antía La Fuente. E colle o balón como dicindo, cuidado que ahora non te vou dar, Sí, señor. Desparpaxo, nunha rapaza que todavía é levín, cuidado. Antía La Fuente, tempo morto que solicita Cisne Oma Arquitectura. Imos a escoitar as verbas de Miguel Monteagudo. Quitamos los nervios, no le están entrando los de Sofía, pero vamos a cambiar. El problema está en la defensa, nos están ganando por ganas, nos están ganando en ganas. ¿Qué pasa? Nos tiramos, ha habido dos jugadas de que el balón está suelto y tenéis que ir, tenéis que tiraros. Son más altas, son más rápidas, lo que quieran, pero en ganas no nos pueden ganar, ¿vale? Hay que tirarse al suelo. Ahora en ataque, sale Inés, Carmen e Irene. Vamos a poner a Paula en el extremo y Sofía se va a desdoblar al pivote. Jugamos con doble pivote, ¿vale? Mucho cruce y tenemos que hacer que ellas no vayáis al par, no vayáis al par. Jugamos al espacio, mucho cruce y tenemos a Paula en el extremo, ¿vale? Venga, venga, hay que entrar en carrera, decidimos en carrera, decidimos en carrera. Pois aí as verbas de Miguel tratando de arranxar, nada, pequenos detalliños, porque a verdade que o Cisne está movendo ben o balón, non está conseguindo ben eses ocos para a finalización, pero de seguro que van a comenzar a topalo. Sí, porque ademais, bueno, volvemos a decir, non dificultade, pero non é tan sinxelo vir despois de xogar o partido de onte, que o Cisne plantou moita cara no encontro que xogou contra o Gaspo Óxido en Balonmán Cangas. Bueno, sempre se queda, non, con ese pequeno con esa dúbida de, oye, por que non poder haber xogado, non, ou por que non estamos no encontro da tarde, non? E agora, pois, sempre é difícil reporse e, ademais, volvemos a decir, unha categoría infantil que o mellor un día fan un partido increíble, perfecto, e o día seguinte empezan a parecer que non se acordan de xogar o balonmano, que isto pasa nesta categoría. Segunda parada de Ainara, ese lanzamento de Irene. E oportunidade de novo, línea 21, para poñer un poquinho máis de terra de por medio. Rachel ordenando a igualdade na pista despois de recuperar a xogadora excluída. Escapa o balón a Dara, que ven a pelexou aí Catalina. Vai a quedar o balón aí a Paula, como a pelexou. Mira, o que lle pedía Miguel, un balón dividido ten que ser noso. Pois aí está, fantástico. Ven aí o esforzo por parte de Paula Romero.
Iniciando Inés, apoyándose en Catalina. bien. Inés ahora con espacio. Muy bien. Quería conectar con Sofía. Que ben llegó a Dara nese corte de balón. La fantástica circulación do Cisne. Rachel Paula nuevamente. Casi lle rouba balón. E voltando Miguel a fórmula de onte da defensa da 4-2. Coas dúas avanzadas, sobre todo moi centrada na parte do central sobre Rachel, como foi onte sobre Sara, para tratar de dificultar esa circulación e a toma de decisións. Buscando lanzamento, outra parada máis de Antía Lafuente. Balón que lle chega a extremo, non se atreve no lanzamento. Aí Inés dificultándolle o pase. Rachel recibindo dende moi atrás, vai a encarar Rachel. Golazo de Rachel. Ademais, aproveitando ahora mismo algo que está lendo ben Rachel e que está sendo moito máis generosa cas súas compañeras, porque xa ten a dúas defensoras, sen prácticamente fixar ni nada, xa traslada balón, está encontrando ocos. Ollo que o Cisne está cerrando moi ben tamén na parte de atrás. Iniciando ataque de novo. Cisne Homo Arquitectura, va Irene amagando, buscando cara afuera y ese agarrón. Ahí están las colegiadas. Comentando yo a defensora, ahí a Natalia. Irene pidiendo apoyo de Sofía para iniciar o ataque. Qué bonito detalle, non? Que a xogadora Natalia acercouse, non? A colexiada mentre miramos ese lanzamento, que pena. Qué lanzamento bonito de Irene que se estrena nuevamente no Pau. Decía Alberto, non? Natalia que se acercaba, miramos que non hai maldad nesta categoría, non? Que se acercou precisamente para saber ese lanzamento que se vai por fora, agora de Adara. Non hai maldad a hora de agarrei, sei que o fixen, explícanlle o que pasou. Se fora a categoría senior seguro que, bueno, mirábamos para outro lado ou algo así, non? Iniciando nuevo ataque Cisne. Carmen amagando, correndo a Irene libre. Que ben se anticipou agora, vai a reviravolta, de novo lanzamento de Irene, vaise fora. Pedía algo máis Irene nese lanzamento. Non estiman así as colexiadas. Balón de novo para o línea 21, ordenando Rachel. Dende moi lonxe. Esa defensa 4-2 de Miguel. Con esos dous avanzados tratando de penchar moi ben cara fora. Ollo que levou aí un golpe Rachel. Equivocouse, protestou ya Martín, pero non é o árbitro do encontro. No. Martín pode dar o VAR. Sí. Probablemente, pero nada máis. Volvemos a decir, están os compañeros de comunicación tan frouxos, non nos están parando niñún balón. Onte miramos un remate de cabeza. De cabeza de Pablo, que leva unha parada e un remate de cabeza, pero Martín non leva nada. Rachel non está este fin de semana, vamos a ter que falar con eles, Facer pretemporada. Outro gol de Natalia Primo, mientras tanto, nese lanzamento dende o extremo. E iniciando o novo Cisne. Inés escapa sello balón. Carmen é capaz de domalo. Carmen contra o mundo e aí Rachel poñendo a súa lei nese avanzado. Ben Inés novamente buscando a finta. Balón na esquina. Paula, outra parada máis. Da porteira do línea 21. Vai a ir o balón cara a banda. O balón que marchou na línea de banda. Vamos a ver agora como resolve o Cisne este novo ataque. Carmen recibindo dende moi atrás, atacando en bote aí a Rachel, apoyándose en Catalina, querendo xirar. Aí está Valía, indicándolle que por aí non. Carmen, Rachel, vaya pelexa das dúas. E vai a haber golpe franco a prol de novo do Cisne Homo Arquitectura. Irene recibindo de moi atrás, amagando co lanzamento que ben se foi agora. O golazo de Irene Gai. Bueno, nota positiva rompendo esta racha. Algo significativo, sobre todo, que van a agradecer as rapazas do Cisne, porque xa levaban uns cuantos minutos sin conseguir anotar, non sen conseguir boas accións, que as conseguiron, pero non foron quen de materializar. Rachel recibindo moi atrás, salindo de novo agora cara ao centro, golazo de Rachel novamente. Se leva 6. E aí agora tamén Miguel Monteagudo facendo cambios, non? Dándolle minutos a todas as xogadoras. Vamos a Inés como se apoia en Catalina para buscar ese pase. Unha pena, non? Unha lástima, porque non estaba Paula aí preto dese balón. Aí correndo línea 21. Vaya paradón de Antía. Espectacular.
Ese lanzamento de Noah San Martín, e vai Rachel novamente a executar os 7 metros. Que aplomo aí o de Antía ahora pondose diante de Rachel con Sí. todas as do mundo. Nos 4 metros, ademais, Sí, señor, Volvemos a decir, ten espello, para isto. O xardín da Era- casa tamén dá para moitas cousas, Era, tamén te digo, era complicado superar o seu mentor, Pelexando, perde o balón en línea 21, ven na contra, ven novamente Rachel. E o gol de Rachel. Oitavo gol de Rachel. Dos 12 que leva o seu equipo. Bueno, ahora tamén decimos, non? Hai momentos de desconexión, categoría infantil, ahora Irene quere facelo ela. E, bueno, hai que intentar que aparezca un poquinho máis no xogo tanto Inés como Carmen, non? Que onde en canto Cisne concretou aí, vemos a Carmen Picallo que ven agora, Fantástica acción de Carmen, sí señor. É o que decíamos, se son capaces de que elas entren no xogo e de agrupar un poquinho máis todo, oye, vai haber de seguro accións moi chulas. Atacando en línea 21. Ven Marta, ven aí esas mans fantásticas de Paula. E o pase que lle vai a quedar atrás a Irene, pero que ende do malo. E iniciar dende atrás novamente Inés, apoyándose en Carmen. Irene novamente con campo libre, vai a amagar, vai a buscar cara fora, non cara Correcto. dentro, que vai a finta e outra vez atópase con Ainara. Moi ben a finta, creo que foi algo que comentamos onte, que fai moi ben a finta, o que pasa que non busca no último paso esa profundidade, ir un poquinho máis cara adiante, e dende moi lonxe, moi complicado superar a porteira do línea 21. Balón a esquina, non atopa o arco, ese lanzamento agora de Noa Ruiz. E vai a poñer o balón en movimento de Nova Antía. Subindo con calma, animando tamén a bancada cisneísta, as súas rapazas, mentras vemos aí a Irene, que ven ahora esa espalda, que pena o pase. Ai, a opción era boa, pero non calibrou ben ese pase. Pero van aí o xogo sin balón de Inés. Que ven ahora subida, escapouse ese balón aí. De novo opción para o Cisne. A iniciando de novo Irene conectando aí con Catalina. Ven Irene agora en carreira, vai a buscar esa velocidade que ten o lanzamento e peta outra vez con Ainara, Ese que lle ten a medida tomada, ese pequeno toqueciño no último momento polas costas. Aí vai Irene a lanzar ese 7 metros. Primeiro amago de Irene. E agora sí convertindo. Moi ben aí. Esa execución do lanzamento de 7 metros. Vamos a ver porque vamos a entrar xa nos derradeiros 5 minutos deste encontro, deste primer encontro da xornada de domingo. Decíamos terceiro e cuarto posto da categoría infantil femenina. Aquí, agora que acaba de facer pasos Noa. Domingo son as 11 da mañán, xa podemos ver xente, bueno, Bueu que xoga despois, non? Sí. Pero hai xente incluso de outras zonas, porque hai, xa podo mirar Golazo. ese gol ahora, non? Golazo dende fora de Inés. Xa hai xogadoras cadetes, por exemplo, de diferentes zonas, hai xente de la Liga, hai xente da Guardia, vai a ser un ambiente moi chulo despois, Sí, sí, sí. Aparte, moitas rapazas, non? Das que teñen que estar despois todavía a tarde, que xa se chegaron a hora de mañán para disfrutar do ambiente de balonmán. Tempo morto que solicita o línea 21. Tempo solicitado por Toño Fernández. Vimos a ver qué saca Toño. Vamos a ver. Sí, creo que non temos aí o sonido do micro da pértiga. Pero estaban tirando xa de pizarra aí tanto Mónica como Toño. E creo que antes a Mónica tamén volveu a facer as dela de sacar de pizarra. Vale, aquí pizarra, miramos, sabemos o que hai que facer, como hai que facer, sin dar máis datos, que Pero moi bo por parte dos seus xogadores tamén, a verdade é que lle deu bueno, indicacións bastante boas,
porque, bueno, tanto no día de onte como na... En defensa, apretamos un Ahora poquinho tú máis vas. arriba. Apretamos un poquinho máis arriba. Ao final a que está decidindo é a zurda. Que non vaya tanto para o centro, vale? Sí, chicas. Pues venga. Venga, vamos. chavales, vamos. Candela, entras por Lía, vale? Bueno, non o escoitamos todo, Sí. pero van a defender máis arriba. Se, se aínda hai que seguro que vai haber bueno, máis opcións, non? Durante os 5 minutinhos que van a quedar. Eu entendo que prepararían algo sobre todo para esta 4-2, non? Que dende que a subiu Sí. Miguel Monteagudo, bueno, estaban, ahora aí temos Bien buscada ahí por parte de Noah. Y bien a defensa de Inés. Ahí nuevamente Noah, cara a esquina. Non se atreve no lanzamento a súa compañeira, conectando aí con Catalina. Non foi quen de domar o balón. Outra perda de balón do línea 21. Inés subindo o balón con Carmen. Recibiendo esa moi arriba Rachel. Iniciando ataque. Irene. Conectando ahí con Inés, buscando esa finta de brazo. Ven Inés, zafándose. Balón a Madeira. Recollo balón de novo Carmen Picollo. Catalina con Carmen nuevamente. Irene. É unha pena, porque o Cis está encontrando situacións moi boas. O leva facendo durante moitos minutos, non están conseguindo materializar, unha mágoa. Balón a esquina buscando ese lanzamento. Invadió a área. Nese lanzamento Sofía Buceta. Va a ser de novo balón para o línea 21. E o Cisne que sigue con esa 4-2, ahora incluso que ven aí intentando, bueno, ao final a 4-2 o que busca digamos que ven aí. Vaya outra parada. apagada de novo Dantía. E balón que se vai fora. Decíamos, non, o 4-2 o que busca é arrinconar o ataque, non levar o ataque sobre todo cara ás zonas exteriores da pista e despois que se teñan que facer pases moito máis longos, con moita máis distancia, que sexan un poquinho máis sinxelos para a defensa de roubar. Mientras miramos outro robo de Rachel. Outro gol de Rachel na contra. E o noveno gol de Rachel. Que está moi metida no encontro. Agora, con ese 13º tanto que anota para o seu equipo. Aí vai Carmen, buscando apoio. Chega Inés a Darllo, buscando por fora Inés. Buscando ese lanzamento, vai a sacar un golpe franco nuevamente. Nesa acción de ataque o Cisne Oma Arquitectura. Está cantando a afección do Balonmán Línea 21, Rachel MVP. Co permiso das xogadoras que xogan despois, Aí está. Hai que dicilo, Aí vai buscando o gol de Inés. O segundo gol, ahora va a xogadora pontevedresa. Moi ben. Aí Inés. Continúa agora o ataque. Están precipitándose agora un poquinho as xogadoras do Línea 21. Eu penso que tamén o diría Toño, mentre tuvemos eses problemiñas que non podíamos escoitar o tempo morto, de darlle continuidade cara aos extremos, non? É algo que demandaba onte, e que hoxe ao principio do encontro sí que o estaban facendo, pero que agora, bueno, de segundas accións non o están encontrando os xogadores do Línea 21. Irene por fora. Que capacidade para sacar ese brazo ten Irene. En calquera situación, ademais, E indo cara fora que non é nada sinxelo, Catalina vai a poñer o balón en momento, novamente Irene. Buscando un apoio. Ai, que finta nunha tablilla. ¡Qué golazo! ¡Qué golazo de Irene! Porque aparte unha finta, despois se podedes ver que na casa cando vexades, mirade a cámara lenta porque en ningún momento levanta os pés, todo un movimento de corpo para fintar ao defensor, Que ven esa finta cara o débil. Ese cambio de man de novo de Rachel para conseguir ese 7 metros. E aí temos... Non sei onde cenaron onte, Bueno, algún sí que sei onde cenou, que coincidimos, os de Línea 21. Terminamos o lanzamento de 7 metros. Pero... Non cenaste o mesmo, porque eles teñen máis enerxía, iso, Que ven Catalina nese xiro, nesa finta. Carmen novamente buscando a penetración, a Topouna e sacando un novo gol o Cisne. Agora máis tranquilas, máis relaxadas, e esa diferencia que parecía moi grande, pois ollo que o Cisne se defende ben e consigue recuperar ese balón. A parada de Antía de novo. Rodeiro minuto xa de xogo.
Y 45 segundos a este primeiro tempo. Aí vai Rachel buscando novamente esa finta que Viñe sacou o balón. Aí a xogadora vai Sofía na contra. Ven Rachel novamente con eses brazos longos que ten. Faise co balón. Araña Ortiz. Aí vai Rachel novamente. Buscando o lanzamento, atopando e conseguindo gol. E aí, bueno, Rachel que agora xa onte fixo 3 ou 4 destas e a pobre acabou cansada, 10 segundos para rematar esta primeira metade. En Catalina encarando Inés, buscando unha acción de lanzamento. Catalina novamente. A ver que lanzar, remata aquí, vai a rematar, rematou o primeiro tempo. Non se decataron dese segundiños que lle restaba ao Cisne. 15-9. O balonmán línea 21. Que agora coa reestructuración defensiva de Miguel Mantegudo, que el plantexou ese 4-2, conseguiu meter un poquinho máis as rapazas no partido, pero sí que nun principio línea 21 moi fluido en ataque, conseguindo máis accións de gol. Sí, ese cambio o que tamén consigue afastar máis a Rachel de zonas eficaces, moi ben plantexado por parte de Miguel. Bueno, o Cisne non está tendo malas opcións, o que está tendo mala sorte de cara a portería, porque tuvo 4 ou 5 lanzamentos o Pau, outros tantos fora. Bueno, tamén a porteira do línea 21 está parando porque a súa defensa está facendo que os lanzamentos se executen dende zonas moito máis factibles para realizar paradas, non? Entón, mentras miramos imaxes da primeira metade, bueno, iso fai que nos vayamos ao descanso con este 15-9 a favor do balonmán línea 21. Pois tomamos tamén nos uns intres de descanso, voltamos nun ratiño. Ata agora. Los 15 minutos. Los primeros 12, 10 minutos nos han barrido, ¿sí o no? Pero después, ¿qué? Después hemos competido. Quiere decir que podemos hacerlo. ¿Vale? Pues vamos a ponernos un pequeño objetivo. Vamos a enseñar a la gente lo que hemos hecho para llegar hasta aquí. Nada más. Lo que hemos hecho para llegar hasta aquí. No pasa nada. Vamos a intentar ganar la segunda parte. Que la temporada no termina ni ahora ni termina. Va a terminar en juveniles. ¿Vale? A esta gente, a esta chica la vamos a encontrar 1000 veces. Vamos a plantear pequeños objetivos. No pasa nada. Estamos jugando con niñas alevines. Estamos jugando... bien, es lo que hay. Estamos jugando contra alguna niña que es muy buena y hay que reconocerlo. Es así, no pasa nada. Nosotros también tenemos algunas cosas buenas, pero no le perdáis la cara al partido, que nadie se desanime. Lo peor es venir aquí y pasarlo mal. ¿Alguna tenía mejor plan este domingo? No, pues vamos a intentarlo. Vamos, no perdamos que somos un equipo, que hemos venido hasta aquí y somos como mínimo séptimos de Galicia. No os olvidéis eso. Estamos porque nos lo merecemos. Vale, y vamos a salir ahora en la segunda parte a hacerlo un poquito mejor. Hacerlo también como los últimos 10 minutos, que estamos ganando la segunda mitad de este primer tiempo, lo estamos ganando. Quiere decir que le podemos competir, pero a poco que bajemos los brazos nos arrollan. Vale, ¿qué estoy insistiendo? Movilidad, movilidad y movilidad. No vayáis al uno contra uno porque son físicamente superiores. Vamos a ir a movernos, vamos a ir con la primera línea a desordenar su 3-3, que los extremos circulen, que Cata tenga movilidad. Ya sé que no tenemos recambios, ya sé que estáis fundidas. Ahora descansamos y ahora lo damos. Lo que nos dé la gasolina, lo que nos dé. No pasa nada, Sofía, tenemos que aportar, tenemos que meternos. Si vas al pivote, tienes que ser peligroso en el pivote, tienes envergadura, hay que ir a por el balón, no te lo van a dar hecho, tienes que moverte. Cata está fundida. Vale, del resto, vamos a intentar que Vega tenga sus minutos. Quiero que todo el mundo juegue en esta final a 4. Vale, Laura, si puede salir, que está lesionada, pues saldrá. Si no, no pasa nada, nos recuperamos. Sofía y Paula, muy bien, muy bien. La defensa arriba, la 4-2, muy bien. Os sacan 10 cabezas. Y es lo que hay que hacer. Molestar, molestar y molestar. Que tengan dudas. Molestar, molestar y molestar. Fijaros que van mucho a punto fuerte. Se están olvidando ellas de colaborar y de dar un pase más. Vamos a aprovecharlo. Retienen demasiado el balón. Vamos a aprovecharlo. Pero si dejáis entrar a Rachel o a Noah en carrera, nos funden. Que no corran. No pueden venir en carrera. Sobre todo Rachel. Para eso hacemos una defensa abierta. Para eso estamos poniendo a gente delante para molestar.
Ser valientes, que alguien se atreva a ponerse en su trayectoria y que nos haga falta en ataque. Ser valientes, intentarlo. Inés, lo puedes hacer. Sofía, cuando estés en el centro, cuando viene con la carrera, sobre todo Noah, que no varía, le sacamos falta en ataque. ¿Vale? Y en el resto, me están faltando jugadas colectivas, me está faltando puño largo, me está faltando que nos intentemos la que dijimos hoy ensayando ayer, 6-7, me está fallando táctica, que os calméis y que lo enseñéis, lo que entrenamos, me está fallando eso, estáis con la tensión, os estáis dejando ir uno contra uno y ahí, bueno, y ya lo que no quiero que hagáis es que vayáis a atacar por el centro donde está Rachel haciendo su avanzado. Por ahí no. Estamos, movemos, intentamos llevarlo a los exteriores y estamos llegando. Carmen, hay que coger responsabilidad. No tenemos más gente. Atacamos, recibimos en carrera, amago, freno y me voy. Y si me toca, que ya es labor del árbitro. Estamos. Venga, va, vamos a gritar, venga. Venga, vamos todos aquí, vamos. Venga, no, venga, va. Sí se puede, venga, va. Se puede, sí se puede, sí se puede, sí se puede, sí se puede. Venga, que tenemos ahí una oportunidad. Segundo tiempo, venga, vamos.
Seguimos poniéndonos a no nos opuesto aquí, no Javi Díaz en O Rosal para vivir esta segunda parte. No primeiro partido, terceiro e cuarto posto en esta parte femenina. Ao descanso recordamos este 15-9 que campea no electrónico. A victoria de momento momentánea para o Línea 21. E veremos que nos depara agora esta segunda parte, onde de seguro veremos como vai cambiando, como vai tendo, si lle quere poñer máis cor a branca a este partido, o equipo do Cisneón na arquitectura, que de seguro que vai a querer loitar un poquinho máis, onte un Cisne que lle puso as cousas moi complicadas ao Gaspo Occident Balonmán Cangas. Aí se está poñendo o balón en movimento de novo por parte do Línea 21. Siguen aí Rachel, Sofía a dar en esa primeira línea. Ordenando Rachel. Cambiando de defensa ahora Miguel a ese 5-1. Muy activo con Paulaina no avanzado. Rachel, ven aí esa Mandy Inés Casal. Consigue do malo, vai a quedar o balón ao Cisne. O sea que ese brazo superou a línea de banda. Inés poñendo o balón en movimento nuevamente con Carmen. Ahora vai ser Irene quen se poña no centro para ordenar o ataque do equipo do Lérez. En Inés dende moi atrás, apoiándose en Carmen. Irene collendo carreiro, lanzamento de Irene, o gol de Irene. O xogo sin balón, que xa onte lle dou moito rédito ao Cisne. Para por o 10º tanto no electrónico. Ese tanto psicolóxico, non? Para acercarse, non estar solo nunha cifra. Vamos a ver ahora que ven esa man, ahora. Como atopou Lía, pero petou o balón na madeira. E balón de novo para Cisneón Arquitectura para poñerse a 4. Sí, tamén o Línea 21 que sube a defensa, non? Ese 3-3. Para tentar recuperar algún balonciño máis. Vamos a ver como ataca Cisne aí, que ven ahora Inés. Que bo gol de Inés. Está optando por meter a Catalina no extremo dereito para que se desdoble, generar ese espacio aí para que mellor, pois Irene, como sempre, que ven, que golazo de Rachel novamente, para que Irene poida buscar cara fora nesas opcións, pero xa non lle está dando tempo porque están resolvendo moi ben nese lado esquerdo xa tanto Inés como Carmen con esa mobilidade que están tendo. Apoiándose aí no a súa pivote, Laura. Inés, Carmen nuevamente amagando. Inés recibiendo de parado muy atrás. E iniciando ataque, buscándose un contra un, amagando balón a esquina. Non se atreve no lanzamento. Aí Sofía Buceta. Irene agora sí, aproveitando ese carreiro por fora. Aproveitando a arrastre de Catalina. E ven aí a defensa nuevamente de Adara. Irene. A buscar ese 2-2, amagando por fora, lanzamientos, que parada nuevamente de Ainara, recolle balón Catalina, pero invade a área y queda invalidado ese gol. Encorrendo Rachel, superando defensoras, balón cara a Sofía, vaina a roubar aí Carmen, queda co balón Carmen Picallo, Inés querendo correr, buscando unha xogadora máis por diante, vai a frearse, vai a optar por un ataque posicional. En Carmen, lanzamento, outra vez, outra parada da Ainara. A oitava parada da portería do Línea 21. Se te eleva Antía na parte do equipo Lérez. Fía León, rouba Irene. Va Irene na contra, E agora sí, o gol de Irene. Moi ben, Irene. Mientras miramos que dende a bancada lle insuflan ánimos as xogadoras. 2-2 conxuntos. E agora hasta os rapaces do Línea 21 non se sumaron a esa zona. Sí. Línea 21 que vai xogar agora despois tamén, recordamos, ese segundo encontro da mañá, tercer cuarto puerto masculino. E agora Antía de novo. Vaya parada de Antía, que boa. Aí recolle novamente outra parada de Antía, dúas paradas seguidas de Antía a la Fuente. En este caso el segundo lanzamento a mans de Mariña. Atacando de nuevo Cisne, 16-12.
Va Inés, cara fora, Que que ben. ben se apoia Catalina. Vai a buscar o lanzamento, gol de Catalina, que ben xogou agora o Cisne. Fantástica opción. Pouquiño a pouco recortando. Sí, sí, de 6-3. E agora vamos a ver como... Bueno, non é un... Que ven agora a defensa entre Inés E Laura. e Laura, súa compañeira aí no centro, que están moi duras, eh? Rachel buscando lanzamiento. Venga ahí Inés en esa defensa sobre Rachel. Y nuevamente Rachel. Buscando ese un contra o mundo. Errou aí no pase. Quedoulle o balón a Inés Casal. Balón que lle vai a dar a Irene na contra. O gol do Cisne novamente. Vai a ter que pedir o tempo morto. Línea 21. Porque achuchou o Cisne. Nestes pouquiño menos de 5 minutos que levamos xogados. Imos a escoitar as verbas dos adestradores do Línea 21. Cuando vayan hacia ti, tienes que desaparecer. Si te quedas no medio, ao final eres un bloqueo e a defensora túa, a defensora da outra, estades 4 en un palmo. Vale, desaparece. ¿Sí? Aparte de eso, me falta intensidad defensiva. Vale, en defensa estamos deixando entrar. Estamos deixando xogar, estamos deixando recibir pivote. Vale? Sí, que non reciba. Coita, que estaba funcionando? Primeiro, abrimos xogadas exteriores, me vale camiseta, me vale mesoiro, xogadas abertas. Cando se abran, volvemos a atacar ao centro. Cando se cerren, volvemos a ir por fora. E así seguido. Non podemos querer entrar por dentro. Xogadas abertas, camisetas, mesoiro, o desdoblamiento que falamos atacando aquí con desdoblamiento de lateral, todo eso. ¿Va? Verbas aí de Toño. Vou non dicir, xa estaba tentado dicir nada, pero encántame a paz que transmite Toño nas súas verbas a rapazas, Cambiando e combinando a forza que transmite como xogador, Sí, precisamente por iso ese contraste que ten Toño, o Toño do 40x20 para dentro e o Toño do 40x20 para fora, Vai Rachel, levántase, que para donde Antía? E moi ben, aí demandábamos onte iso a Rachel. Antes o fixo dun tiro de media distancia, 8 metros. Ahora, igual cunha defensora tocando o brazo, tiña que haber seguido o balón, un pouco que lle demandaba ahora Toño, non? Continuar cara fora. Pero, bueno, ben intentado, ben intentado. Irene apoyándose en Inés. Irene nuevamente, desdólase Catalina, nuevamente buscando ese espacio tras las líneas. Inés encadenando aí os cruces que ven aí, ese pase, como atopou o oco Irene. Que inteligente está xogando agora o Cisne Oma Arquitectura. Sí, con máis mobilidade, está dándolle moitísima máis variabilidade ás diferentes accións de ataque. E iso está sendo un auténtico pesadelo para a defensa do Línea 21. Rachel ordenando novamente unha nova xogada. Buscando mellor esas accións que lle dicía Toño de comezar a buscar cara fora para aperturar cara e buscar esa zona central. Irene, perdón, Rachel, balón o Longueiro. Lía pelexando. Inés que deuse co balón. Vai a apoiarse en Irene que ven na axuda e outro gol do Cisne. Empeza de novo. Empate no electrónico, 16-16 minuto. Vamos a chegar ahora aos 6:30 deste primeiro encontro da mañán. Hoy vai a man outra vez de Inés, como se interpuso nesa pase cara a Lía. Le dicíamos onte, nesta categoría ningunha diferencia é definitiva. E aquí temos. Ademais, tamén da diferencia, perdón Alberto, as sensacións do Cisne non eran para nada malas na primeira mitade. O tema é, volvemos a dicir, que non estaban conseguindo o gol despois de xerar boas accións. Inés por fora, aproveitando ese arrastre da súa exterior que se desdobrou e outro gol de Inés Casal. Está lle facendo moito dano ahora ao Cisne, está sabendo ler moi ben esa defensa moi adiantada do Línea 21, Sí, porque se está movendo moito máis, teñe moito máis espacio. Catalina se está movendo moi ben entre líneas. Carmen Picallo iso tamén o fai ben, igual que Inés. E ollo, outra pérdida de balón. Corre Cisne, no. A Inés que vai parar para montar de novo o ataque.
Ordenando nova xogada de novo. Inés. Buscando un apoyo. Ahí con Carmen apoyándose en Laura, a su compañera no pivote que está arrastrando a Lía, sacando a Daliña. Inés conectando ahí con Catalina, Xirando, pelexando ese balón. Ahí está Mariña pelexando, va a quedar con balón Mariña. Corriendo esa línea 21, Rachel, error ahí no pase, pero queda ya Catalina nuevamente. Va a ir a parar Irene. Miguel Monteagudo nuevamente indicando ya sea a jugadoras que se vaya a jugar ese puño que ya está dando por rendimiento. Inés apoyándose en la pivote, buscando cara al lado izquierdo para que ahora le va lo cara al lado derecho. Inés buscaba conectar ahí con su compañera Catalina, con Irene, voy a buscar por fuera a Irene, que ven se interpuso ahí a Dara, va a haber 7 metros. Por esa defensa interior da xogadora do balonmán línea 21, mi barrio. E ollo que o Cisne pode por ese máis 2 ao seu favor, Vai o Irene amagando. Lanzamiento de otro gol de Irene, no penalti. El segundo gol de penalti de Irene. Leva 10 a su conta particular. No a San Martín, buscando un punto de apoyo. Vaya defensa ahora do Cisne que está creendo neles mesmas e consiguiendo buenas opciones. Outra parada de Antía. Que ven ahora ese rechace. El gol de Adara. Que o colleu ali na esquina Mariña. E habilitou ese gol de Adara, moi ben. 11 paradas leva xa Antía La Fuente. No outro bando 8 leva Ainara. Que ven esa continuidade. Sí, cara a esquina. Ai, pobre. Quedouse colgada aí Paula de Lía. Aí vai Carmen poñendo todo ao seu favor. Golpe franco, din as colexiadas nesa acción novamente. A iniciar de novo. Ven Inés amagando con lanzamiento exterior. Irene encarando a Rachel. Inés nuevamente con Irene. Carmen con espacio cara al lado de fuera, queriendo elevar a superioridad de cara a esquina. Acción defensiva también ahora. La jugadora de línea 21. Nuevo golpe franco y aviso de pasivo por parte de las colexiadas. Ven Inés, lanzamiento, toca Ainara, pero gol de Inés. O que lle demandábamos onte, non? Que tivera algún tipo de lanzamento máis deste estilo, dende esa distancia, porque ten un brazo moi potente, xa ensinou na Final Four do ano pasado, e agora está sacando ya a relucir, Ollo. Ese balón dividido. Llegó finalmente no a San Martín, aí o golpe franco de Irene. Y volviendo de nuevo a xogar línea 21. No a San Martín apoyándose en a su compañera na esquina. Valeria. Rachel encarando aí a Irene, que ven para Dara, que ven os xogos sin balón agora de Dara. Conseguindo un novo gol. 18-19 no electrónico. Si estaba partido bonito, máis que se está poñendo. Inés con Irene, ordenando o xogo dende o centro Inés. E pedindo ya a Laura que acuda. Ese inicio, esos cambios de posto para generar esa superioridade que como hai agora mesmo un 2 contra 1 aí na esquina. Pero non foron quen de aproveitala. Laura poniendo balón en el momento nuevamente. Va ahí Carmen amagando, buscando ahí. Inés conectando con Laura, quiere girar. Que ven ahí a defensa de Mariña como se interpuso para evitar que pudiera lanzar. Va Irene nuevamente con espacio, va a buscar ese lanzamiento. Gol de Irene. Ollo, ese choque. Sí. Ese choque como llegó en última instancia Ainhoa a querer tapar a Irene, pero gol. Vemos aí a máis moi ben, tamén a intención defensiva, pero Irene foi con todo mentras miramos esa repetición. 18-20, minuto case 12, casi chegando ao Ecuador desta segunda metade. Sigue Conti, que ven ahora. Que ven Noa, como se foi por fora de Carmen. O gol de Noa San Martín. Continúa o Cisne, ahora o partido está un pouco, bueno, variacións defensivas, ahora Toño volve, xa leva un par de defensas volvendo ese 5-1, ese 3-3 non lle salió, non por demérito da opción defensiva nin da intensidade de xogadores, senón polo acerto do Cisne.
Carmen con espacio, no un para un. Inés encarando, queriendo buscar un lanzamiento. Ahí a defensa nuevamente de Adara sobre Inés. Ahí ese cruce, Irene con espacio, vaya a buscar ahí a superioridad para Carmen. Cambiando Irene nuevamente, buscando cara a su zona fuerte. Conseguindo un nuevo gol Irene Gai. Ese gol, ese 19-21. Ahora indican que teñen que estar todas as xogadoras no propio campo para executar o saque. E vamos a ver... ¡Oh, que ven ese roubo! Uy, que ven aí, fantástico. O roubo agora de Sofía Buceta. E balón de novo para Cisneoma Arquitectura. Algo lle debeu decir Carmen Picallo porque viña ríndose. Eses pequenos detalles que son tamén moi bonitos entre... Bueno, esa complicidade, ¿no?, entre compañeiras. Que ven aí ese xogo cara fora para encontrar a Irene no extremo. Golazo, qué bonita acción colectiva do Cisneoma Arquitectura. Pero eso é pizarra e pouco máis que telemetría, que ben está todo feito aí como que ben engancharon e engarzaron eses movimentos para que Irene puxera o tanto número 22 no casillero do Cisne. Adara, llega Sofía, así como saliendo do banquillo con a mesma velocidade encarando. E ven a defensa de novo de Inés Casal. Va a ir Rachel encarando, buscando una opción, esa finta sobre Inés, apoyándose en Adara. Venga, defensa ahora de Irene. Como está medrando pouquiño a pouco o Cisneoma Arquitectura, Sí. Rachel aparecendo despois de moitos minutos, conseguindo o seu gol número 13 para poñer o 20-22. Tamén estaba sendo moi ben defendida por parte do Cisne, Non estaba tendo tantas opcións en ataque polo bo facer defensivo das xogadoras dirixidas por Miguel Monteagudo. Va Inés, que ben buscada esa opción. A ver, golpe franco en esa acción de Rachel sobre Inés. Va ahí nuevamente Irene, Inés. Carmen, esa primera línea. Inés zafándose, buscando cara afuera, buscando ese lanzamiento, a toparse con Ainara nuevamente. Ahí va de nuevo Inés amagando. Carmen, a finta ahí, quedó enganchada ahí a Dara de Carmen, evitando que pudiera lanzar. Ahí va Inés, levántase, ¡Ay, balón pena! a Madeira. Y vaya a ser balón de nuevo para o Cisne. Ese palmeo, non? Cara adentro, que xa miramos no día de onte. Balón de novo para o Cisne, no ataque. Va Irene, buscando por fuera, zafándose de Mariña, parada de Ainara. Vaya a quedar yo balón o línea 21. Corriendo ahí, Sofía pidiendo a Rachel. Muy bien. Balón a esquina, va Mariña, golazo. Esa celebración de Mariña aí. Lo que dicíamos onte, o atacar na zona dos afeccionados, que tamén dá ese aliciente. Sí, señor. Qué bonito tamén é ver este tipo de accións dun partido, non? Tamén dentro da exigencia que ten, recordamos que o resultado da Final Four determina, no, a clasificación da Liga. Sí. Entón, dentro da exigencia, da complexidade que pode ter o encontro, mirar como as rapazas e os rapaces se divirten desta maneira é moi agradable. Tempo morto que solicita Miguel Monteagudo, o adestrador do Cisneoma Arquitectura, para tratar de darlle descanso, reestructurar algunha cousiña, poder conservar esa vantaxe de un que ten agora mesmiño o Cisneoma Arquitectura. Imos a escoitar a Miguel. Para Inés. Carmen, no falles el pase. Para Inés, arrastras y regalas. Ruso, ¿vale? Venga, va. Sin problema, seguimos igual. Sacarle una falta en ataque a Rachel. Sacarle falta en ataque a Rachel. Venga, va. Venga, grito. ¡Bien! ¡Inés! ¡Bien! ¡Inés! ¡Bien! Pois xogadas da nomenclatura que non ten actualización, Sí. Nin 6-7, nin Vibro. Ademais, tamén, o que fixo foi despistar, Miguel Monteagudo despistou o noso compañero da Pértiga,
porque como sentou a rapazas non podemos escoitar todo. Tempo morto de básquet, non? Que Efectivamente. se fai. Ahora cada vez máis instaurado, no balonmán, sobre todo en categorías, digamos, máis hacia juvenil, senior, pero é algo que se está vendo cada vez máis. Va Inés. Carmen. Esa Irene, rusa, que ben, aí está esa rusa, ese bloqueo. Unhas colexiadas que non foi regulamentario. Estaba utilizando os brazos, pero vamos. Tirando de pizarra. Esa indo estupenda. Aí vais a anticipar, Irene chegou, vai a ver se consigue rescatala, non foi quen. Pero bravo por esa pizarra e pola disciplina das rapazas tamén, Sí. Que ven aí a continuidade de Reche, non coixe Vaya o balón, que pena, Mandinés. Vaya Mandinés, Que está facendo labores defensivas moi boas agora, interceptando esos pases, dificultando as accións entre a primeira e a segunda liña do balonmán línea 21, mi barrio. Iniciando ataque novamente. Inés achegándose, atopando Oco e o gol de Inés. Sexto gol xa de Inés Casal. Que ven aí. De novo máis 2. E ademais moi bo bloqueo por parte da súa compañeira de Laura. E aí ese 21-23, ollo que perde o balón agora. O balonmán línea 21. Quedan 8 minutos. Novo ataque posicional para Cisneoma Arquitectura, tratando de elevar o máis 3. A Inés con Carmen. Buscando un apoyo. Inés iniciando, apoyándose en Irene. Anticipouse aí a araña. Eses brazos longos de Rachel na contra o gol de Rachel Ortiz. Que non quere que se lle escape este terceiro e cuarto posto, Novo tanto que subo o marcador. 7 minutos. Porque cada vez se vai facendo máis. Que ven agora Carmen Picallo. Quería buscar ese pase, a súa compañera Sofía, que se estaba desdoblando. Non foi quen de conectar con ela. Inés aí comenzando dende a esquerda. A Inés novamente encarando. Pensei que se iba a levantar, ahora nesta acción. Aí vai novamente Irene con Carmen. Inés vai a encarar con espacio agora, sí, a finta de brazo cara fora. E a parada de Ainara. Pero van a ser os 7 metros. 7 metros aí por ese último toque no momento do lanzamento. E Irene disposta na liña de 7 metros de novo. Irene amagando lanzamento, gol de Irene. 14 goliños que leva Irene. Ollo, Estamos vendo tamén cuáles son os xogadores máis representativos a nivel ofensivo dos equipos, porque están, a categoría infantil tamén se presta moito isto, non? A que os... Ui, va! Así chega Inés. Petó y balón a cara. Sofía buscando ese lanzamiento. Ven ahí a defensa de Carmen. Evitando ese lanzamiento. Rachel cambiando de posto para asumir ahí a responsabilidad de este golpe franco. Buscar la superioridad de balón a esquina para Valeria. Non se atrevendo o lanzamento. Vaya a roubar ahí Inés. Correndo Laura buscando un apoio. Atopa en Irene que vai a parar aí o ataque do Cisne. E agora collendo esa velocidade por parte de Inés. Unha tarefa defensiva de Inés nesta segunda parte, Sí, a verdad que moi ben. Inés, Irene buscando balón cara fora. Pecou Irene de non querer soltar a compañeira, non? Estaba máis de frente. Pasa que, bueno, tamén levan moito tempo intentando non que Catalina sexa que circule, o mellor por esa non pequena falta de confianza, senón costumbre. E agora Picallo que aí que intentaba entrar. Non o consigue. Ese balón que vai a volver a por en xogo o Cisneoma Arquitectura. Carmen buscando liberar a Inés, que se libera buscando esa finta de brazo. No hubo cruce para Sofía. Carmen con balón atrás encarando. E achuchando moito agora a línea 21 esa defensa máis avanzada. Inés conectando con Laura, non hai quen de coller ese balón. Sí, que se escapa cara ao centro, ao centro da área, non puido collelo. Aí Rachel que pasa ese balón, vamos a ver. Vaya pase, vaya gol, fantástico agora de Sofía León. Para apretar máis as cousas se cabe, 23-24, estamos un pouquiño máis de 4 minutos para o final do partido.
Carmen Picallo co balón. Oye, ahora que están tamén a intensidade defensiva por parte do Cisne, que as xogadoras que están sendo máis determinantes agora, Inés afándose aí de Sofía León. Foi quen de conseguir un lanzamento franco. Vai a poñer o balón novamente en movimento, vai Carmen. Quería sacar ya aí a falta en ataque, lanzamento brutal de Inés. Vaya golazo, Onde puxo ese balón. Van a quedar redondas as escuadras, para os partidos da tarde. Como sigan axustando tanto, Os desahucios nesas esquinas están a orden do día. A Sofía buscaba conectar con seu compañeiro, con Noa, que está agora na liña de 6 metros. Vai a ver que repetir o saque, distancia da defensa. Aí vai Rachel, buscando, asumindo, buscando esa finta. Zafouse o gol de Rachel. Moi complicado para ela. Ademais, variando tamén a finta como fai, como executa a finta tanto punto débil como punto forte. Vai pedir o tempo morto de novo Miguel Monteagudo para estes derradeiros 3 minutos que quedan deste partido, deste terceiro e cuarto posto da Final Four, que nos está deparando moitísima emoción. Imos a escoitar de novo a Miguel Monteagudo. Para el lado de Carmen. Puño largo para el lado de Carmen. Ponemos... ¿Quién sale en este extremo? Salía yo en ese Vale, vecino. puño largo en el lado de Carmen. Vamos a finalizar ahora. Calma, me importa mucho la defensa. Todos los ojos atentos con Rachel. Que no avance, que no haga la finta a punto fuerte. Os metéis delante, le robamos al bote, por favor. Tiene 3 pasos, no tiene 25. Cuando bote, le robamos. Es la que va a generar y la tenemos que sacar del partido. Llevarla fuera. Cuando fije y salga a punto fuerte, le robamos en el bote. 2 minutos y ganamos. Está muy bien. También os digo, una cosa. Hagamos lo que hagamos, ya hemos ganado. Hemos recuperado en el segundo tiempo. Quedaros con eso. Ya hemos ganado, ¿vale? Venga, va. Esa aí as verbas, a pizarra novamente de Miguel Monteagudo querendo pechar o partido xa nesta acción de ataque que vai a ser vital tamén, o que remate en gol, que poida poñer ese +2 cando restan menos de 3 minutos para chegar ao final do partido. Sí, unha diferencia dese +2, volvemos a decir que hai moitísimo tempo de máis en categoría infantil, pero bueno, vamos a ver agora porque entendo que esa defensa moito máis presionante vai costar un poquinho máis o Cisne agora, Sí, Carmen recibindo. Ollo que abrindo esos espacios como se abriron antes tamén facilitaron moito, Aí está ese encadenamento de cruces que ven, atoparon aí a Laura. E o gol de Laura Fariña. Ese encadenamento de cruces fantásticos que apoia o balón ahora aí a Marta. No ataque do línea 21 recupera. Ven Sofía León encarando aí a Inés. Sofía que ven ya disou a Noa San Martín. Vai a haber 7 metros nesa acción. E vaise a dispoñer o lanzamento novamente Rachel. Vai Pau Santía. Mira, novamente outra vez se vai arriba para tapar e sabedora de que da envergadura de Rachel, Sí. E Rachel que tampouco se achica, porque sería moi sinxelo mellor querer botarlle unha vaselina ou algo. Indo duro, Inés con Carmen a iniciar novamente ese encadenamento de cruces. Inés cara ao centro, moi ben. Catalina, Carmen novamente. Que ben se zafa desa defensa. Temos a bola de cristal ou non a temos, Alberto? No, ou a deixamos en Tui. Tui. A deixamos en Tui. Quedou ali no mesmo sitio que estaba en Tui. Aí vai Inés, vai a recuperar antes de que se vaya por la línea de banda. Non hai pasivo todavía. Que ven a defensa asfixiante agora da línea 21. Carmen recibindo, tratando de avanzar metros. Ven Irene a pedir o balón. Encarando nuevamente, enlazando eses cruces. Agora sí hai aviso de pasivo por parte das colexiadas. Minuto e 20 segundos para rematar. Ollo que están as espadas en todo alto. Está sendo moi bonito este final de encontro. Aí vai Inés a fintar. Ollo, ese golpe sí, foi sin querer, pero ese golpe na faciana que, bueno, elimina o pasivo e favorece dentro do que cabe, volvemos a decir, categoría infantil. Aquí pode pasar de todo, Sí, ahora mismo. un minuto 10. Un minuto lleven 3 ataques todavía o partido. Balón para Carmen. Carmen con Inés, co carreiro libre, vayan a buscar, que veñe chegou aí.
Marta na defensa, Carmen de novo, Irene con Inés atopando o con lanzamento, gol de Inés Casal, que pode ser capital xa. 50 segundiños, Rachel pedindo balón, pero vai a pedir o tempo morto aí o línea 21 para tratar de afrontar estes pouquiño máis de 50 segundos que lle queda ao partido, tratando de levar o partido cara a prórroga. Imos a escoitar as verbas dos adestradores. Ahora, o balón está aquí, vale, balón está aquí, saca Noa, vale, aquí automáticamente, ves por diante, desdoblas Natalia, largo, vale, es apretar aquí, para este pasa Rachel, para un contra un aquí con extremo, vale, si sigue, para adentro, vale, sí, en defensa, o que vamos a hacer deixar lanzar, vale, a este extremo, vale, Natalia vas a subir aquí ao centro, e o resto apretamos arriba o balón, que lance este extremo, pero que lance cerrada, vale, sí, en canto recuperemos o balón para arriba rápido, vale, sí, que vin partidos ganar perdendo de 3 a falta de 30 segundos, confiar, hai que confiar, venga. Pois aí vai, pizarra marcada para tratar de conseguir un gol rápido que lle aprete o partido ao Cisne e confiar toda unha boa defensa. Sí, porque agora é o que precisa, non, o línea 21, que ese gol se echa rápido. E bueno, que despois a acción defensiva lle sala ben, Vai Rachel encarando, buscándose un contra uno exterior como lle pedía o adestrador, e o gol de Rachel apretando o partido. Ollo que ahora Inés vai a coller aí a defensa un pouco atrás, ese golpe franco. Bueno, para os intereses do Cisne ven bastante ben, Sí. Inés. Nuevamente aí vai encarando, buscando cara ao centro, ven aí a falta. Engañándolle segundiños. Un poquinho máis de 20 segundos. Inés nuevamente. Tempo morto aí. A ver, hai 2 minutos. Por ese intento non, agora sí, o mirou bastante claro, Sí, sí. Non tivo dúbida cando se quiso zafar da marcaxe. Deulle, a verdad que lle deu unha cara, foi sin querer, non? Nese marcaxe, además, Irene queixouse moito. De feito, a colisada estaba mirando precisamente esa acción, Pois a épica do línea 21, ven Inés encarando, buscando lanzamento, balón a Madeira. Consigue cazar aí Sofía na esquina. Carmen novamente, 8 segundos, Inés buscando lanzamento, vai a parar a colexiada, vai a ver novamente 2 minutos por esa manga faciana, e vai a quedar o balón para o Cisne, que se vai a levar o partido. Que bonito tamén ver como se toman con humor, E ahora Irene que se levanta ese... Vaya chapa de Rachel, pide Rachel o balón, quere lanzar aí, vai a rematar o partido. Gaña o Cisne Oma Arquitectura, como celebran as rapazas. Oye, porque hay un lanzamiento directo todavía, ¿sí? Sí. Hay lanzamiento directo desde muy atrás. Y oye, que puede ocurrir de todo aquí, Cuidado. Rachel que di, balón para min. E aquí que é mellor, vamos a abrir o debate. Estando tan defensa atrás, defensa adiante, porteira libre. Estando tan atrás, eu poría defensa adiante, esa blocaxe adiante. Porque así, bueno, tamén ten un pouco máis de campo de visión, digamos, a porteira, pero ollo, porque esos balóns son, a verdad que son moi traicioneros, Vai Rachel, oi, ese balón é perigosísimo. Esa parábola, que inteligente foi Rachel, meténdolle unha parábola altísima, porque é moi perigoso cando ese balón cae. En estas categorías costelle moitísimos porteiros medir todavía cando a onde ten que ir a recoller ese balón. Que bonito partido que acabamos de vivir, Charlie. Terceiro puesto que se vai a levar o Cisne Oma Arquitectura despois de remontar un partido que se foi con 6 de diferencia ao descanso. Sí, porque ademais durante a segunda metade favoreceulle moito esa defensa 3-3 para ter todos eses espacios para facelo, bueno, para facer eses movimentos todos dun xeito increíble.
E a verdad que foi un partido moi bonito de ver, con un línea 21 que saliu moi enchufado. O Cisne nunca lle perdeu a cara, volvemos a decir que non estuvo acertado en certas accións ao principio. Bueno, aquí vemos ese resultado agora mesmo. Pues precioso partido, efectivamente, que acabamos de vivir. Mientras se va a ir preparando todo para la entrega de trofeos de este tercero y cuarto puesto femenino. Ahí vedes a Ledicia das rapazas do Cisne Oma Arquitectura, como loitaron, como creeron elas, mientras mirades tamén as imaxes repetidas deste partido. Esa acción, ese lanzamento fantástico de Sofi León. Como dicía, como foron quen as rapazas do Cisne de seguir facendo o seu traballo, de facer o que sabe, ¿no? Que moitas veces é o que se lle pide ás xogadoras por parte dos adestradores, facer simplemente o que se sabe facer, non querer salirse do guión en ningún momento, non querer resolver por fora do libro. Fantástica o Cisne Oma Arquitectura sacando adiante ese partido. As mirades aí nesa imaxen en pequeno, as rapazas do Cisne, tamén a afección do línea 21, que repetimos, en ningún momento deixaron de animar, en todo momento en pé, bailando, animando a súas rapazas, das que teñen que estar moi orgullosas. De verdade, e ustedes, les repito, eu creo que puderon sentarse únicamente no descanso, si que se sentaron no descanso, porque foi un non parar neste caso. Agardando aí a que se fan esas protocolarias fotos de fusión entre xogadores e afección, mientras se vai preparando na pista a entrega dos agasallos, dos recordos as xogadoras, e tamén a que se poida recoller as impresións das protagonistas por parte de Katy. Seguides vendo aí máis repeticións. E recordamos, dentro dun ratiño podedes disfrutar do terceiro e cuarto posto tamén da categoría masculina. Aí vai novamente ese línea 21 con ese cántico coas súas rapazas, fantástico que xa onte nos deleitaron con eles. E que bonito cando as afeccións tamén se funden así, teñen eses protocolos, esas accións de animación. Mientras sabemos a Katy que vai recollendo protagonistas. Imos a ter aí a Inés Casal, a Irene Gai, touche datos de Katy que sei que os queres, os 8 goliños de Inés e os 14 de Irene, pois entre as dúas capitalizando gran parte do ataque do Cisne Oma Arquitectura. Así que Katy, toda túa. Boteiche de menos onte, Alberto, boteiche de menos porque non me daban os datos no último partido. E non lle puxeche deberes a Jorge máis a Charlie. Chicas, Nora Boa, Inés e Irene, mira, tiroume Alberto o dato, Inés 8 goles, Irene 14, oes. Moi ben as dúas porque claro, vaya remontada, rapazas. A ver, como estades? Ademais de emocionadas. Un pouco nerviosa porque pensábamos que íbamos a perder, pero al final con algún... Así que déchelo todo, ainda sigue nerviosa, e bueno, iso é totalmente normal. Irene, ti xa tes un pouquiño máis de experiencia aquí conmigo, con micro, cóntame porque, madre mía, cando queiras, dase un pouquiño a bolas demais para que marquen e repartimos os goles, pero fixéchelo increíble. Bueno, sí, a ver, creo que el equipo en la segunda parte lo hizo muy bien, en la primera nos costó meternos en el partido, pero estamos todas agotadas porque al ser pocas no tenemos muchas fuerzas entre todas, pero es eso, queremos ir a ganar y a pelear cada balón. Cando algo se quere, as forzas saen de calquera parte, así que rapazas, noraboa, porque sodes terceiras desta Final Four, e agora a disfrutar co equipo e a recibir o voso premio, rapazas.
Nada, imos agora coa entrega de premios deste terceiro e cuarto posto femenino e despois co partido masculino polo terceiro e cuarto posto. Seguimos. Despois do encontro que acabamos de vivir, terceiro e cuarto posto da categoría infantil femenina, procedemos a facer entrega do agasallo pola participación nesta Final Four e vamos a comenzar facendo entrega desa fotografía conmemorativa o conxunto cuarto clasificado na categoría infantil femenina, o Balonmán Línea 21 Mi Barrio. Fan entrega desas fotografías Francisco Javier Rodríguez, membro da Xunta Xestora da Federación Galega de Balonmán, Germán Fernández, concelleiro do Concello do Rosal, José Carlos Crespo, concelleiro tamén do Concello do Rosal, e Andrés Senra, presidente do Balinox Novas. Vemos cómo se colocan as rapazas con ese agasallo, con esa fotografía conmemorativa desta Final Four. E agora é o momento de facer esa foto conmemorativa. E tamén é momento de darlle un fortísimo aplauso a estas rapazas por todo o traballo da tempada. Noraboa, recuperamos a posición en pista. E agora é momento para que o conxunto terceiro clasificado reciba tamén o seu agasallo despois do partido que acabamos de vivir. Acada o terceiro posto desta Final Four o conxunto do Cisne Onma Arquitectura. De novo, fan entrega desas fotografías dese agasallo Francisco Javier Rodríguez, membro da Xunta Xestora da Federación Galega de Balonmán, Germán Fernández, concelleiro do Concello do Rosal, José Carlos Crespo, concelleiro do Concello do Rosal, e Andrés Senra, presidente do Balinox Novas. E igual que fixemos cas rapazas do Línea 21, forte o aplauso tamén para as rapazas do Cisne por todo o traballo da tempada. E agora lle pedimos ás xogadoras e os integrantes do Línea 21 que se acheguen para facer a foto de familia deste terceiro e cuarto posto. Por favor, xogadoras, para facer esta fotografía conmemorativa deste terceiro e cuarto posto da categoría infantil femenina. Non está prohibido mezclarse para que a fotografía sexa máis bonita se cabe. E agora, de todo o pabellón de novo, ese derradeiro aplauso por toda a tempada. Noraboa, rapazas. E agora sí, xa deixamos libre a pista para que o chiringo dunha Bueu Atlético Balonmán e o Balonmán Línea 21 Restaurante Cho podan facer os exercicios de quecemento para o seguinte partido que vamos a vivir en breves.